Moitas gracias, señora alcaldesa. Pois mira, se é descortesía, señora Rouco, que hasta o grupo de Vilalba Berta si era consciente de que iba a celebrarse este pleno o día e a hora, e nin tan sequera o grupo do Partido Popular o sabía. Mire se é descortés a súa forma de proceder. Dice vostede que nosotros convocamos. Non, revise a hemeroteca. Nunca o Partido Popular de Vilalba, cando gobernaba, procedeu a un pleno extraordinario dun día para outro. Podía facer urxente, pero esperaba 2 días. Non facía como fan vostedes día tras día. Perdo a conta dos plenos extraordinarios urxentes que vostedes levan convocado nesta legislatura. Casi é por afirmar que fan máis plenos extraordinarios que dos ordinarios. Debería revisar a hemeroteca. E dice vostede que o Partido Popular non dice que quere perder as subvencións. Non dixe nada deso. É que vostede non está ao fío do que dice esta portavoz. Simplemente, nosotros non entendemos como se pode convocar un pleno dun día para outro, pero ahora xa entendemos que un grupo si pode estar avisado de cando van a facer un pleno extraordinario e o grupo maioritario da oposición non. Pero mire, decía vostede que o regulamento si contempla, pero mira, aquí hai persoas que teñen unha axenda posta para persoas sanitarias e teñen que perder, estas persoas teñen que esperar a que vostedes convoquen un pleno extraordinario ás 9:15 da mañá, porque non se lles ocurre mellor idea de ter un pouquiño máis de plantexamento para que as persoas poidan organizar a súa axenda. Partido Socialista Obreiro Español, a conciliación familiar e laboral perdérona fai moito tempo, máis nada. Ben, señora Vázquez, señores do Partido Popular, a mí non me metan no mesmo saco. Se vostedes o que queren é que as cousas se fagan ben, dun xeito decoroso e organizado, apoien o futuro investimento dun candidato ou candidata de Vilalba Berta e teñan por seguro que estas cousas non van pasar. O que non podo eu é pedir perdón porque a alcaldesa me avise antes que a vostedes. A min non sei se me avisaron ou non, señora Rouco, quizáis o partido no goberno deberá ser un pouquiño máis intelixente en relación co que afirma nas sesións plenarias. O que ten que ver con Vilalba Berta, señor Bamonde, señora Vázquez, non forma parte do mesmo saco do que vostedes acusan e denuncian en relación co grupo de goberno. Nada máis. Ben, sin máis intervencións, creo que está suficientemente explicado o carácter da urxencia. Pasemos á votación. Ratificación da urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado este punto cos votos a favor do Grupo Socialista e de Vilalba Berta, dos presentes, abstención do Partido Popular. Pasamos ao punto número 2, que é a proposta de alcaldía de modificación de créditos para incorporar suplemento de crédito por importe de 662.288,08 con cargo remanente líquido de tesorería resultante da liquidación orzamentaria do exercicio 2021, que corresponde ao expediente 2102/2022. Como os concelleiros teñen toda a documentación ao seu alcance como
quedou explicado someramente na presentación, na xustificación da urxencia da convocatoria. Pedimos intervencións dos grupos Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, creíamos que por parte do equipo de goberno explicaría en detalle as obras as que aquí nos trae a debate a este pleno extraordinario urxente, pero, bueno, comezaremos dende o Partido Popular explicando un pouco este pleno extraordinario urxente con menos de 24 horas para gastar exactamente 662.288,08 euros. Básicamente un pleno extraordinario urxente que evidencia a mala xestión, a caótica organización e o derroche de recursos públicos por parte dun Partido Socialista que goberna en minoría, goberna a través dos decretos da alcaldía e un goberno incapaz de elaborar uns propios presupostos, de aí que se elabore este pleno extraordinario urxente. Traen a esta sesión plenaria, e xa lle digo, señora Rouco, non poñan palabras min que eu non dixen. Deixo claro que o Partido Popular de Vilalba nunca se opón a ningunha subvención, porque xa na primeira intervención vostede xa empezou a diluir as súas palabras e xa lle adelanto, para que non vaya por eses termos. Xa lle adelanto e tamén lle explico que esta modificación de créditos, vostedes traen a renovación de instalacións de alumeado exterior en Carrizo, na parroquia de Santa Valla, e nas Campelas e en Riobeso, onde o Concello de Vilalba aporta 44.000 euros. E, por suposto, que o Partido Popular comparte dita actuación, en a que lle sorprenda a señora Rouco para mellorar o servizo de alumeado, favorecendo así un aforro de enerxía. O segundo dos puntos, que engloba a ampliación da rede municipal de abastecemento na parroquia de Santa Valla e a renovación da travesía da Ferrería. Trátase de dúas obras de 282.000 euros, das que o Goberno galego, gracias ao Fondo de Compensación Ambiental, ao mellor o Edil Fernández non se acorda, ao mellor non lles gustou que o nome, pero a Xunta de Galicia pon 200.000 euros para estas dúas obras, e o Concello aporta os restantes 88.000 euros. E dende logo, o Partido Popular non nos opoñemos de que se invistan en estas obras. Ao contrario, compartimos que se actúe dunha vez, xa que observamos que hai parálise, que se actúe para mellorar o servicio de alumeado e abastecemento nas diferentes parroquias. E xa anuncio que o Partido Popular está a favor destas obras de alumeado e abastecemento de auga tanto en Santa Valla como en Riobeso, todo o que sexa para mellorar a calidade dos nosos veciños. Pero antes de entrar de cheo no último punto, que realmente é o que nos trae a debate aquí a sesión plenaria, a famosa imposición da Dirección Única da Rúa da Pravia, vamos a facer números. Dos 662.000 euros, o 86%, é dicir, o 90%, invísteno no casco urbano. Porque para vostedes o rural non debe existir. Non existen as 29 parroquias. Isto é que lles importa a vostedes o rural. Sae o edil de urbanismo presumindo de aforrar 13.000 euros na carretera da Veiga, carretera que vai de Corbellas a Marugo. En agosto de 2021, e fai escasamente 2 semanas, estaban volvendo a bachear de novo. Eso como se chama, digo yo. Chapuza. Chámase chapuza, non ten outro nombre. Señores socialistas, non sería moito mellor que pasen un pouquiño máis polas parroquias e ven en que estado están? Eu traigolles aquí fotografías para que vexan, porque moito plan de señalización aprobado, pero este é o resultado que vostedes teñen. Enséñello á cidadanía. Estas son as sinais dos que presume o edil de urbanismo no casco urbano. Ora, que no rural non saben nin onde están. Por non falar da falta... Estas son as fotos feitas da carretera da Veiga. En decembro, despois de estar bacheada en agosto. Esta é a forma de proceder do Partido Socialista. En canto ao terceiro punto, que é o máis importante e que vostedes traen a debate e o intentan meter aquí neste punto para o conglomerado de todos. Probablemente para que o Partido Popular acúseno, non, de que non queira votar a favor do resto das subvencións, do resto de axudas para as parroquias de Santa Valla e de Riobeso. O terceiro punto traen a debate a dirección única, porque é o proxecto, é o segundo punto do que vostede trae aquí, o primeiro, sí, pero ten vostede conglomerado en tres, non sei se leu ben, pero é 3.1, 3.2 e 3.3. Digo, eu falo por esos puntos, señora Rouco. Habrá 4 obras, pero son 3 puntos. O terceiro punto é unha obra de 1.029.351 euros, dos que o Concello dota de 529.000. Vaya por diante
Vaya por diante que o Partido Popular concorda con que se realicen as obras de renovación nas instalacións de abastecemento de auga na arteria principal de Vilalba. O que non aceptamos, nin comprendemos, nin apoiamos de ninguna maneira é unha obra que vai en contra de todos. Simplemente porque vostedes encapricháronse en poñer dirección única á Rúa da Pravia. Obra de máis d'1 millón de euros coa que está caendo cunha crise económica, creo que bastante considerable, e que todos os veciños e que todos os galegos están sufrindo considerablemente. É unha obra que non resolve o caos circulatorio no que está inmerso este pobo. Simplemente para cumprir, xa lle lo digo, un capricho do Partido Socialista de implantar a dirección única da Rúa da Pravia. Unha obra que anunciaron, e dicía vostede que estaban enterados todos os veciños, sí, anunciaron a través das redes sociais, a bombo e platillo. Esa foi a explicación que vostedes deron. Pero non conta co apoio dos vilalbeses pola implantación da dirección única. Unha obra cun custe desorbitado e que creemos que a un momento de crise económica como a que non aceptamos hai outras prioridades moito máis importantes. É unha obra que non vai a resolver o caos circulatorio, a descoordinación que teñen moitas persoas, non só veciños das parroquias de Vilalba, senón veciños que viñan de outras contornas para facer as súas compras. E dende o Partido Popular, por suposto que estamos en contra da imposición que vostedes queren facer, dese autoritarismo en contra da dirección única da Rúa da Pravia. Unha decisión implantada pola porta de atrás, sen consenso e sen alternativa, sen consultar a ninguén, nin hosteleiros, nin comerciantes, nin veciños. A verdade é que non escoitan a naide. Eu simplemente lles digo que non lles compliquen a vida aos veciños, déanlles facilidades. Dende o grupo do Partido Popular solicitamos á señora secretaria que se separe o punto 1 e o punto 2 e 3. O punto 1 da imposición da dirección única proxectada na reurbanización da Rúa da Pravia, onde o Grupo Municipal do Partido Popular votará en contra, e, por suposto, da ampliación da rede municipal de abastecemento de Santa Valla, alumeado de Santa Valla e Río Beso e da travesía da Ferrería, por suposto que a favor de estas obras tan necesarias. Solicitamos novamente esta división a hora da votación destes 3 puntos, señora Rouco, 3.1, que é a reurbanización da Rúa da Pravia, o que ven sendo a imposición da dirección única, e os outros 2 puntos que é para a mellora da rede municipal de abastecemento de Santa Valla e o alumeado desta mesma parroquia e de Río Beso, así tamén como a travesía da Ferrería, xa que estas 2 últimas contan coa axuda da Xunta de Galicia. Polo de agora, máis nada e moitas gracias. Ben, señores do Partido Socialista, señora Beleiro, serei claro. O Grupo Municipal de Vilalba Aberta non vai votar favorablemente ao seu proxecto de reurbanización da Rúa da Pravia. E non o fará por 3 cuestións, ao noso xuízo fundamentais, é que creemos todo veciño ou veciña que nos escoite non só entenderá, senón que suscribirá. A primeira está directamente relacionada co plan de mobilidade que o ampara. E falamos claro, o proxecto de reurbanización da Rúa da Pravia, cuxo financiamento parcial se somete hoxe a votación, é a pedra roseta do plan de mobilidade. Estamos de acordo, non? Pois ben, señora Beleiro, señores do Partido Socialista, como imos apoiar que o Concello de Vilalba destine unha cantidade non menor de diñeiro dos vilalbeses e das vilalbesas a unha actuación que se decidiu e que se anunciou unilateralmente por parte do seu goberno con anterioridade á exposición pública do plan de mobilidade que o ampara. Explíquenme como se pode votar favorablemente a iso. A actuación central dun plan de mobilidade que nin pasou polo pleno, sei que non teñen a obriga, pero home, cuestión de decoro, a súa vez amparado nun estudo de mobilidade urbana que supuxo un gasto de máis de 16.000 euros para as arcas municipais e que se decide, insisto, e anuncia con anterioridade ao traballo de reordenación que o xustifica. Non é serio, señora Beleiro, señores do Partido Socialista, e o noso xuízo reflicte improvisación. Os veciños e as veciñas de Vilalba tiveron coñecemento dos plans do Goberno Municipal para a Rúa da Pravia cando viron aos traballadores municipais pintando as liñas nunha soa dirección. É a convocatoria desta sesión extraordinaria urxente, a 24 horas da súa celebración, ás 9:15 dun día
laborable non fai máis que reafirmarnos nunha idea que lle vimos trasladando, que antes lle trasladei, señora Beleiro, dende hai algúns meses. Os consensos, sabémolo ben, en Vilalba Aberta son difíciles, pero en base á total falta de transparencia e á total improvisación a este caso, con máis INRI calculada, son directamente imposibles. A segunda razón ten que ver con algo moi sinxelo que Vilalba Aberta levaba no seu programa electoral en 2019 que volverá a defender con máis forza se cabe nas vindeiras municipais de 2023. Dicíamos, os investimentos nas parroquias ao mesmo nivel que na vila. E isto, señora Beleiro, entendio e suscribio calquera veciño ou veciña que desenvolva o seu proxecto de vida nunha parroquia. 649.000 euros sobre un orzamento base de licitación de 935.000 millóns e máis millóns para a Rúa da Pravia e o casco urbano, igual, señora Vázquez, que facía o Partido Popular, levantando e volvendo a levantar beiras rúas co agravante de que vostedes nin tan sequera tiveron a decencia de cometer a necesaria renovación da canalización, na mentres que os diferentes accesos e pistas das parroquias están, señores do Partido Socialista, sábenlo vostedes ben, igual que a min, literalmente, que dan pena, iso si á espera de que cheguen as eleccións. Aos veciños e as veciñas das parroquias, Vilalba Aberta mándalles un mensaxe claro. O ano pasado, en agosto, acadamos un investimento de 800.000 euros para as pistas. E xa lles digo que traballamos e traballaremos para volvelo a conseguir. E a terceira e última razón que nos impide dar o voto favorable ao proxecto de reurbanización da Rúa da Pravia é tamén sinxela de entender. Non é o proxecto de Vilalba Aberta. E diránnos os máis acérrimos seguidores do Partido Socialista, pero señores de Vilalba Aberta, señor Renda, como vai ser o proxecto de Vilalba Aberta se quen goberna é o PSOE? Claro, iso é verdade, pero en minoría. Como en minoría, gobernaba cando tivo que asumir por en marcha as axudas directas a autónomos pola presión ao traballo de Vilalba Aberta, pactando a redacción das bases con Vilalba Aberta. Como en minoría, gobernaba cando tivo que asumir o investimento de 800.000 euros nas parroquias, o que eu acabo de aludir, pactando e acordando cada actuación e cada pista con Vilalba Aberta. Como en minoría, gobernaba cando tivo que acordar con Vilalba Aberta subvencións nominativas en beneficio das asociacións. Como en minoría, gobernaba cando lle salvamos o pago a provedores, ou como en minoría gobernaba cando lles arrincamos unha segunda liña de axudas directas aos autónomos que quedaron fora. O Partido Socialista non pode mover un só euro de diñeiro municipal sen Vilalba Aberta, en base á súa teima de gobernar por decreto cos presupostos do PP, isto obrigo unha e outra vez a negociar con Vilalba Aberta. Aquí non, aquí trátase dun proxecto unilateral do Partido Socialista e hoxe aquí o Partido Socialista, os seus concelleiros e concelleiras teñen que asumilo. Señores do Partido Socialista, señores do Partido Popular, señora Beleiro, ao tempo que digo todo isto, digo que o Grupo Municipal de Vilalba Aberta non pode votar en contra do seu proxecto de reurbanización da Rúa da Pravia. E non pode facelo por tres cuestións tamén ao noso xuízo fundamentais e que entendemos e cremos que todo veciño entenderá e suscribirá. O primeiro, que ao formar parte do mesmo expediente a debate e a votación, votar en contra do proxecto de reurbanización da Rúa da Pravia significa votar abaixo a necesaria ampliación da rede de abastecemento na parroquia de Santa Valla e na Ferrería. Os veciños e veciñas de Santa Valla e da Ferrería pedíronolo, comprometémonos con eles e non lles imos fallar. O mesmo acontece no tocante á renovación das instalacións e alumeado exterior no Carrizo, Feira Nova en Santa Valla e as Campelas en Riobeso. Nunca, absolutamente nunca, Vilalba Aberta votará en contra de actuacións que beneficien á veciñanza das parroquias e polas que temos traballado e presionado tanto. En segundo lugar, votar en contra significaría que o Concello perdería os preto de 300.000 euros aproximadamente das subvencións vinculadas ao propio proxecto. Aínda que censuremos o proxecto, nunca, absolutamente nunca, Vilalba Aberta votará a favor de que o Concello perda nin un só euro nunha subvención doutra administración. E por último, que votar en contra do proxecto de reurbanización da Rúa da Pravia significaría que a problemática da canalización responsabilidade do Partido Popular, señora Vázquez, seguiría a ser un risco para a nosa veciñanza. E unha cousa é que isto non sexa o proxecto de Vilalba Aberta para a Rúa da Pravia, e outra é que, por querer impoñer os nosos máximos, prolongáramos de aquí as vindeiras eleccións municipais a actual situación de vulnerabilidade. E remato
Dixémolo, señora Vázquez, dicímolo e dirémolo. O noso obxectivo, e sabe vostede perfectamente, aínda que diga outra cousa, non é salvar a señora Veleiro, nin salvar o Partido Socialista. O noso obxectivo, e isto é de caixón, é sustituílo, e dicímolo e dirémolo sempre, ben claro. Para sustituílo, para acadalo, necesitamos demostrar que somos diferentes, que somos unha forza política responsable e que estamos preparados para gobernar. E isto pasa inexcusablemente por proxectar que somos quen de poñer os intereses da nosa veciñanza por enriba dos nosos propios intereses de partido. Fixémolo cando desbloqueamos as axudas a autónomos, fixémolo cando salvamos a tramitación das subvencións nominativas, fixémolo acordando un investimento de 800.000 euros nas parroquias, fixémolo cando salvamos o pago a provedores, fixémolo arrancando unha segunda liña de axudas para os autónomos que quedaron fora e facémolo agora actuando con unha rigorosidade, unha responsabilidade e unha altura política que estamos seguros que a veciñanza recordará nas vindeiras eleccións municipais de maio de 2023. E remato, señora Veleiro, señores do Partido Socialista e señores do Partido Popular. Hai quen liga a abstención con poñerse de perfil, pero hoxe, o noso xuizo, o xuizo de Vilalba Aberta, a abstención é a única postura valente, consecuente e responsable. Fronte ao ETI máis de Partido Popular e Partido Socialista, hoxe Vilalba Aberta quere demostrar aquí que é outra cousa. Polo tanto, señora Veleiro, señores do Partido Socialista, o noso posicionamento diante deste expediente, este punto a votación, será a da abstención. Mais nada, moitas grazas. Hola, bo día a todos. Eu pensei que a señora Sandra Vázquez, como se refería seguido a señora Rouco, pensou que iba a intervir neste punto, non, pero interveño eu, claro. Entonces, claro, primeiro lle vou contestar ao da Veiga, porque non era dentro da orden do día do pleno, pero, mire, se preocupara un pouquiño, me diría o expediente que temos levantado a empresa por o tema do bacheo e que tuvo que volver facer, co cual non se lle devolveu nin a fianza e máis se lle comunicou á empresa por escrito, cousa que cando vostede era concelleiro de infraestructuras non facía absolutamente nada. Eran as empresas amigas súas e evidentemente que xa se sabían que aquí non podía entrar ninguna outra empresa que non foran, xa sabemos cales son. E, polo tanto, mire primeiro o expediente antes de falar. O Concello non fixo absolutamente nada. O señor Agustín Mamonde tamén facía o mesmo. Evidentemente que vostede que non facían controles de calidad ningún e facían o mismo. Bueno, pero tamén hai que dicilo. Respecto ao... Entonces, despois, respecto que non se vai invertir no rural, xa lle vou dicir que se nos dá tempo para o próximo pleno vai vir 1 millón en pistas. 1 millón de euros. Con vostedes non vamos contar, evidentemente. Sabe por que non vamos a contar con vostedes? Por unha cuestión moi clara, non? Pero non señala ali, sabe por que non vamos contar con vostedes? Por unha cuestión, porque a vostedes se lles fixo varias veces a oferta de facer algunha obra. Neste pleno están gravados. Sabes cantas obras propuxo vostede? Ninguna. Nin a primeira, solo Agustín Bamonte, que se falou do alumeado da Coturiña, e según o dixo, se mirou. Por certo, se perdeu a subvención por súa culpa, que nos ocultou o expediente cando se foi de concelleira, e nos encontramos posteriormente, porque usted no traslado de poderes non deixou ningún solo documento. Eso hai que dicilo. Así de claro, ningún solo documento. E foi cando foi Agustín Mamonde, dixo, mira que hai unha subvención. Miramos, e eran 22.000 e pico que se perderon ou algo así, que ni tan siquiera tuvo a decencia política de dicirnos que había esa axuda. É dicir, usted que fala tanto destas cuestións. Por outro lado, mire, o da Rúa da Pravia, eu vou explicar un pouquiño. Todo isto ven dado por o que aconteceu nunha ruptura. Vostede sabe perfectamente e ten responsabilidade política no sentido de que aquí hai cuestións que veñen dadas anteriormente. Nos veñen dadas por parte do equipo de goberno e vostede pidou uns informes que se lle entregaron, que non temos problema ningún, se fai falta sacalos a relucir, para que se aclare dunha vez por todas e que sepa os vilalveses e vilalvesas como estaba a situación toda da Rúa da Pravia. No tema que ven sendo das canalizacións de auga de fibrocemento que se tiñan que estar cambiadas a partir do ano 2003 como aí o pon. Fala dun precio desorbitado. Claro, é un precio desorbitado porque temos que fazer un investimento importantísimo que temos que cambiar todas as canalizacións. Canto costa todas as canalizacións? A solo en canalizacións, se pode darlle nada por arriba, xa nos vamos aos 600, 700.000 euros. Hai que cambiar todo o que ven sendo os tubaxes de fibrocemento, hai que facer
un bypass para que non se quede esa zona sin auga que costa outros 20.000 euros, e despois todo o que hai que cambiar de lumeado. Por certo, cando estuvo vostede, non fixo absolutamente nada. Todo o contrario, levaba 4 roturas e nos tivemos que enterar ese día de que non estaban cambiadas as tuberías de fibrocemento. Eu non daba crédito, eu pensei que cando se fixera esta obra no ano 2000 e pico, que xa cando se fixo todo de Campo de Puente, todo isto, xa nese momento xa tiña que estar cambiado esas tuberías. Tiña que estar cambiado. Sí, señor Agustín, mire vostede o proxecto. Mire vostede o proxecto, xa verá como lle figura aí, mire. Depois se cambiaron as aceras 3 veces ou algo así, algunhas sin proxecto. Entón, a vostede debe parecer que non era primordial facer esa obra. Mire, vou dicir unha cousa, se nós soupéramos como estaba todo o das tuberías de fibrocemento e todo o que traía consigo, sería a primeira obra que faríamos. A primeira. Eso que lle quede moi claro, porque nós non xugamos con determinadas cuestións que sí vostedes que sí que xugaron, con 4 rupturas e a última, xa é mellor non comentar, pero con máis cuestións que vostede ten os informes e saben o que pon perfectamente. Por eso, si quere, saqueos a relucir cando queira. Entón, nosotros nos vimos obligados a isto. E xa digo, faríamos a primeira obra porque aquí hai unha cuestión de seguridade e de saúde, polas dúas cuestións. Porque hai algunha sustancia que sí que pode ir na auga e que non vou dicir nada máis. Respecto á dirección única, mire, nosotros temos un proxecto, podrá gustar máis ou gustar menos, pero no momento que nosotros temos que facer un proxecto e temos que coller o toro polos cornos, ou facemos unha cuestión, porque vostede é incapaz de dicirnos cal é o proxecto que dá o Partido Popular. Díganoslo, claro, porque é imposible, porque vostede o que quere é se nos critica por accesibilidade, se iso está inaccesible, se non se pode colocar un banco, se non se pode facer absolutamente nada. Que pasa? Que vostedes deixaron un pobo do anterior século, que o dice todo o mundo. Non tiña unha sola plataforma única feita en Vilalba, e vostede foi concelleira. Que fixo? Menos mal que moitos proxectos xa lle dixo non se levaron a cabo. A Rúa do Calvario, que tanto critica, polo menos hai xente que ten aceras, que antes non as tiña, pero ben saben vostedes por que non facían a Rúa do Calvario. Poderoso caballero, había uns intereses creados importantes por algunha empresa, ou non se lembra, verdad, que había que manter aí baixo calquer cuestión. Respecto do tema, ben o sabe, ben o sabe, que os veciños protestaban constantemente e se vían perxudicados. Ora, ningún veciño, era polo menos temos accesibilidade. O cruceiro, aquilo era un aparcamento, que aquilo que era. Que pasa? Que vostedes non teñen modelo de pobo e vostede menos. Eso é o gran problema que ten. Vostede non sabe absolutamente, mire, na Rúa das Pedreiras, foi imposible vostede facer nada. É que vostede o único que facía era os proxectos tal como estaban, cambiar tuberías e deixar as rugas igual. Xa lle dixen, Rouco Varela, unha vergonza, como quedou. Tuvámonos que comer esa obra con aceras que incumplen os requisitos. Por outro lado, as obras que traemos aquí, evidentemente, teñen unha financiación importante esta obra, da Diputación de Lugo. E non nos sale tan mal. Aquí dotamos un 10% máis, por se acaso hai incremento de custes no que ven sendo o tema da obra. Pero aquí, hoxe mesmo, sale da AXI unha serie de convenios que firmou a Xunta de Galicia con algún concello para humanizacións de zonas. Concello de Sanxenxo, como deben ter ora tan contentos, de mérito, é 1.600.000. 1.600.000. Vilalba, 0. 1.600.000, ya acaba. Concello de Mondoñedo, tamén. Outra subvención. O Concello de Vilalba, 0. Desde que vostede está na Xunta de Galicia, este Concello non percibeu nada máis que o fondo de compensación, que en tanto está falando aí, que nos corresponde por os eólicos e que nos colle 160.000 euros máis, que nos correspondería. Non sei como non lle cae a cara de vergonza vir a este pleno e dicir ese tipo de cuestións. Mire, o do IDAE, cando estuvo vostede non solicitou un solo IDAE, ni uno.
fixonos perdeu miles de euros aos vilalveses, porque quedou toda a zona centro do Concello sin poder facer o IDAE, porque non nos deu tempo, con subvencións do 80%. Vostedes non tramitaron desde 2015 nin un solo IDAE. É dicir, non estaba colocado nada de baixo consumo. Respecto ao tema de que a Diputación sí que nos vota unha mão importante, cousa que non fai a Xunta de Galicia. A nós, mira, se nos firma a Xunta de Galicia un convenio que se puido facer, pois mira, encantados, porque vostedes firmaron un ali que era o Urbe, non sei como se chama, cerca dos institutos, tamén o puderon dedicar aí. Por que non o fixeron? Por que non cambiaron as tuberías? É que iso que hai que dicir. Despois, o tema do IDAE, evidentemente é o terceiro IDAE que traemos aquí. E respecto ao tema da traída de Santa Valla, pois son 95 puntos. Mire, vostede o que non pode vir aquí é vendernos un mensaxe sobre fume. Nosotros temos, polo menos, un concepto de povo. Gustará máis ou gustará menos. Pero, polo menos, mire, hai cousas que se levan feito que vostedes foron incapaces de facer absolutamente nada. É vostede como responsable de todo iso. E hai que dicilo claramente. Díganos cal é o modelo que ten usted da Rúa da Pravia. Si, e dice que gastamos moitísimos cartos. Estamos obrigados a facer unha obra necesaria. E tan mal non nos sale, porque do 1,5 millón, 900.000 euros non nos vai aportar o Concello. Vamos a aportar só 662.000 euros. Entón, como me explique, un 40%, só vamos a aportar. O resto que quere? Facer perder os cartos aos vilalveses? Quere facer perder $500.000 de euros que se vende a Diputación na Rúa da Pravia? Dígalle a Xunta de Galicia que nos dé dinheiro, que vostede está diputada que votou en contra de darnos cartos para Vilalba, nos presupostos, ou non se acorda? Usted sí que pode conciliar a súa vida laboral e familiar, perfectamente, e vai saber por qué. Usted é o máis fácil o ten de todos daqui, mire. O máis fácil. Vostede sí, dígalle aos vilalveses, diga. Que está? Sí. Ben, antes de pasar ao seguinte intervención, voulle respostar, señora Vázquez, pedirlle que lea os enunciados das propostas dos puntos que veñen, en este caso, a este pleno. Leolle este segundo punto que se está a debatir. Proposta de alcaldía de modificación de créditos, etcétera. Pedía vostede, facía un chamamento á señora secretaria para que se fixera un desglose do punto 3.1. Sabe, ou debería saber, na súa condición de concelleira, tamén de deputada, de que a única que ten a capacidade de facer esa modificación, atender a esa petición, é a alcaldía, porque é quen ten a capacidade para facelo así. Entonces, pois, para a próxima vez diríxase a quen ten que dirixirse. Pero xa lle respondo agora mesmo. Non vamos a facer ningún desglose de ningún punto. A proposta para esta incorporación de suplementos é global en 4 obras que van recollidas en 3 puntos e así se vai a votar na súa totalidade. Nada máis. Señora Vázquez. Aclarado, señora, pero como vostede fai caso omiso todo o que dice este Grupo Popular, pois a través da señora secretaria verse capaz de intentar interceptar. Probablemente vostedes non son o valentes que deberían e traer esta reurbanización da Rúa da Pravia en solitario. Non teño medo que nin tan sequera o seu socio de goberno sexa capaz de votala a favor. Cuestión aclaratoria, señor Fernández. Dígame cal é o barrio de abastecemento de Santa Valla, simplemente si fai o favor, non estou aquí criticando nada, simplemente se é consciente porque aquí non o víamos. E di vostede que as obras de agora, que as obras do Partido Popular, home, as obras do Partido Popular quedaban ben, non eran chapuzas como as de vostede. Dice vostede, mire, dice vostede que ofrecían algún pacto.
pase por escrito un pacto a este grupo municipal. Non o pasou nunca porque non quere, porque o seu socio de goberno é Vilalba Aberta, desde sempre, desde sempre. Miren, fala vostede da Xunta de Galicia. O que vostede intenta facer agora mesmo aquí é intentar meter a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia apostou en cousas importantes neste pobo, como é a axuda no fogar, sanidade, educación, aposta polo medio rural, axudas deportivas. Vostedes fan os seus caprichos socialistas, que é o que se dedican habitualmente. Pero mire, vayamos por partes. Señor Fernández, a alternativa do Partido Popular, digolle cal é. Mire, ten un concello limítrofe das Pontes. Goberna o seu líder socialista, o señor Formoso. Fagan esa obra da Rúa da Pravia, pero deixen a dobre dirección. Deixen de impoñer aos vilalveses a imposición da dirección única. Esa é a alternativa que dá o Grupo Municipal do Partido Popular. Fagan esa obra, cambian as tubaxes e poñan a dirección da Rúa da Pravia en dobre dirección. Para un lado e máis para outro. Vese así vostede o entende. Explico-llo moito mellor. Cal é o modelo do Partido Socialista? Botar as empresas que hai en Vilalba fora. Ustedes moito cartel, o mellor é o noso, pero despois contratan onde contratan. Mira, o que deberían facer, se foran valentes, tanto vostede como o señor Renda, porque cando lles interesen ben que se poñen moita ruptura de goberno, pero cando teñen ocasión utilizan ese matrimonio de conveniencia para intentar sacar adiante moitos dos proxectos. Daunos realmente aquí unha letanía de numerosos proxectos gracias a Vilalba Aberta. Sexa valente, señor Renda, e o seu grupo, e vote en contra da reurbanización da Rúa da Pravia. Aposten vostedes, dice vostede que non lle gusta ese proxecto, vote en contra. Se realmente non lle gusta, vote en contra. O que pasa que é primeiro, moito mitin político para reñirlle aos señores socialistas, pero despois acurrucámonos detrás e intentamos apoialos. Porque, no fondo, salen a súa axuda, porque saben que están de decadencia en decadencia. Volvemos a solicitar a votación separada dos puntos da reurbanización da Rúa da Pravia e os outros puntos que afectan ao resto das parroquias. Porque, mire, fagan as obras de saneamento necesarias desa rúa e deixen a arteria principal de Vilalba en dobre de dirección. Rectifiquen, porque rectificar é desafios. E deben recoñecer que se equivocaron e evitar que o pobo morra día tras día. Teñen exemplos máis que suficientes. Mira, coa aprobación deste proxecto de dirección única da Rúa da Pravia converten o noso pobo nun caos circulatorio. Falen con calquera persoa. Nun pobo fantasma. Basta con falar con comerciantes autónomos e hosteleiros que indican que as súas ventas van a menos. Pero non o digo eu, é simplemente boten un ollo, paseen, falen coa xente. Basta con falar con veciños das nosas parroquias e con veciños de concellos limítrofes, xente de Guitiriz e xente das Pontes que viña a facer as compras a Vilalba e que creen, non teñen onde andar nin por onde pasear e obviamente van facer as súas compras a outros concellos. Deberían rectificar. Mire, señor Fernández, vostede falou de moitas cousas, pero non lle interesou falar do importante, que é da imposición da dirección única da Rúa da Pravia. Van en dirección contraria ao interés veciñal. Deixen, remato, señora alcaldesa, deixen o seu autoritarismo. As administracións públicas, moito máis un concello debe estar para resolver problemas, non para xeralos como fai o Partido Socialista. Sen embargo, parece ser que vostedes buscan problemas onde non os hai. Máis naida, moitas grazas, señora alcaldesa. A ver, señora Vázquez, que sabe vostede que eu son moi respetuoso co seu grupo municipal sempre. Vamos facer unha de Barrio Sésamo. Señora Vázquez. A ver, vamos a aprender a distinguir socio de goberno de partido na oposición. Socio de goberno é o que cogoberna con outro ou outros. Eso sabe vostede, que vostede é concelleira e deputada, sabe igual que a min. Por exemplo, vamos poñer exemplo, socio de goberno foi o señor Jácome en Orense, do seu partido. Iso é un socio de goberno, foi un socio de goberno. Socio de goberno é Vox en Castela e León, do seu partido. Esos son socios de goberno, manteñen un proxecto común sobre unha comunidade, sobre un concello, e por iso gobernan xuntos. Vilalba Aberta, señora Vázquez, e vostede sabio, non é socio de goberno do Partido Socialista. Non o é, porque o señor concelleiro de Vilalba Aberta e a señora vicevoceira de Vilalba Aberta, cando remate este pleno, non se van á xunta de goberno, vanse aos seus traballos, vanse traballar. Por lo tanto, nós somos un partido da oposición, como a vostedes. Se cando rematara este pleno, nosotros nos fóramos para arriba para facer os nosos quefaceres do goberno do día a día, seríamos
socios de goberno, pero non o somos. E despois, señora Vázquez, a ver, eu dixenllo moitas veces e voulle volver a dicir, non ten vostede máis ganas que a min de que a señora Veleira ou o Partido Socialista deixen de gobernar Vilalba. Xa yo digo, non o ten. Vostede rise, pero non o ten. Pero claro, que alternativa tiño eu? Vostede sabe que teño 2 concelleiros. Vilalba Berta ten 2 concelleiros, verdade? Que alternativa tiño eu? Claro, facer unha moción de censura con vostede, e co señor Bamonde, que a señora Agustina. Claro, entonces eu, na miña casa, penso e valoro, falo cos meus compañeiros, que a señora Fernández, co resto da Asamblea de Vilalba Berta, e digo, claro, tiño moita gana de que a señora Veleiro non sexa alcaldesa. Pero é que se para iso tiño que fazer unha moción de censura con vostede, co Partido Popular, non me sale a conta. Non me sale o negocio. Entonces, claro, quizáis é mellor agardar un aniño a ver que os veciños e as veciñas opinen e a ver o que sae dai. E con respecto a por qué non eludimos esa resposta, por que votamos abstención e non votamos en contra, me dixenllo, é evidente que non van separar o expediente, é evidente que non o van facer. Entón, nós, que facemos? Votamos en contra. Vostedes van votar en contra das actuacións en Santa Valla, en Río Beso, van facer? Nosotros tampouco. Que facemos nós? Votamos en contra diso. Despois, a cuestión da seguridade. Diso sí que non debe rirse, porque iso é responsabilidade do seu goberno, do señor Bamonde, do señor Criado e de vostede, en tanto que concelleira dese goberno. En definitiva, eu creo que o explicamos bastante ben. Eu creo que hai varias cuestións que impiden, por decoro, que Vilalba Berta vote a favor. Non é o noso proxecto, non nos gusta, faríamos outra cousa. E hai varias cuestións, concretamente 3 e 3, que impiden que votemos en contra do proxecto. Entonces, a saída, eu creo que a única saída é a abstención. Vilalba Berta vais a ter, e creo humildemente que os veciños e as veciñas que nos escoiten nos van, como antes dicía, entender e apoiar nesta nosa decisión. Mais nada, moitas grazas. Bueno, eu teño que dicir que realmente é unha alternativa moi boa que dice o Partido Popular. Doble dirección, e xa está. Con aparcamentos, sin aparcamentos, con zonas de accesibilidade, sin zonas de accesibilidade, como está ahora, é dicir, como está ahora, non hai accesibilidade, entende? É que vostede non dá ningún tipo de alternativa, ese é o gran problema que hai. E nós sí que temos un modelo de pobo, gustará máis ou gustará menos, e neste caso hai que darlle un pulo totalmente distinto ao que estaban facendo vostedes. Nosotros temos, e xa lles digo, na Rúa das Pedreiras, ali temos un exemplo, nesta que estamos aquí facendo tamén na Travesía do Calvario tamén, é dicir, estamos utilizando un criterio, por certo, que algunha persona xa me dixo que o seu marido por algunhas rúas ora podía pasar con accesibilidade porque anda en cadeira de rodas que antes non se podía porque eso é inaccesible. A rúa principal é inaccesible para calquer persoa que teña calquer discapacidade ou tipo de movimento en xente maior. Non hai un solo banco. Que non é un solo banco. Non se dá conta vostede de que hoxe os mundos van por outro lado. Mire, vou explicar. A Comunidade Europea está marcando no fondo de descarbonización e no fondo de resistencia de todo isto unha serie de parámetros. No DUS 5000, que supoño que sabrá de sobra o que é, seguro que usted terá estudiado, porque senón teria unha deixadez bastante grande de funcións como diputada, pois aí xa marcan para ter subvencións que hai que sacar os coches. Pois mire, digo yo que, como non o sabe, son concellos de menos 5.000 habitantes. Si, é para iso ten que sacar os coches de os centros, ten que haber zonas azuis, etc., para ter dereito a subvencións. Cousa que nós xa estamos cumplindo en determinadas cuestións. Mire, o Pacto polo Clima, xa solicitamos unha axuda, a ver se nos ven para este concello, para reformalo todo, porque temos unha serie de parámetros que cumplimos. Despois, isto nos ven dado, é dicir, é que isto nos ven dado, señora Sandra Vázquez, ou vostede non gobernou na legislatura anterior e non sabía que había roturas aí de todo. É dicir, eso é unha cuestión clara e concisa do que ven sendo. Entón, mire, vostede non ten modelo de pobo, non ten modelo de pobo, ese é o gran problema que ten, non ten absolutamente nada. Usted está aí posta por uns señores que lles interesa, e cando non lles interese lle van dar unha patada para que se vaya outra vez fora. É dicir, é así de claro. Eu xa lle recordei a un exconcelleiro seu aquí, e que non lle vou dicir quen é, se lle dixen aquí, e aí está agora onde está. Nós equivocarémonos, pero polo menos tomamos decisións, e tomamos decisións valentes, en base aos criterios que nós creemos. Entende? E non vamos a dicir que non unha humanización que é necesaria e que se leva en todos os povos. É dicir, o único povo que quedou tan atrasado
en tema de humanizacións é o Concello de Vilalba. Respecto de Santa Malla, só lle vou dicir, só van 95 enganches. Vai, pero entrego o proxecto sin problema ningún, podemos solicitalo, porque ademais é un proxecto con moitísimas canalizacións, vais do tema de Mourense e entregase sin problema ningún, é dicir, para nada. Polo tanto, señora Sandra Vázquez, nós temos modelo de pobo, vostedes non teñen modelo de pobo absolutamente para nada. Cambio de aceras e tuberías, esa é a diferencia. Xa está suficientemente debatido todo este punto da sesión plenaria. Antes de pasar a votación, pedir disculpas aos que nos estén vendo pola canle de YouTube. Sabemos que non está sendo moi perfecta a emisión por problemas técnicos. Ben, pois pasamos á votación deste punto da... Pero despois, a hora de subir, non vai votar. Sí, a ver, a grabación está feita menos unhos segundos. Ben, bueno, estamos salindo, están emitindo, están grabando, entonces pasamos a votación. Era simplemente pedir disculpas aos cidadáns que nos estén vendo en directo, que o vayan a ver despois a posteriore, que bueno, os problemas técnicos non ten a calidade que normalmente emitimos todos os plenos. Así que votos a favor deste punto da orde do día. Votos en contra. Abstencións. Ben, pois queda aprobado cos votos a favor do Grupo Socialista e abstencións os grupos de Vilalba Berta e do Partido Popular. Dar as gracias aos dous grupos da oposición por comprender que a finalidade desta aprobación de créditos é en beneficio dos veciños e veciñas. Bo día a todos.